Ollo Ourense. Seguimos avanzando en este magazine Hoy por Hoy Ourense. Neste caso pensamos que tamén hai que reservar esos minutos para a actualidade política do Concello da Peroxa. Falamos con Antonio González Fiuza, que é voceiro do Partido Socialista neste Concello e tamén secretario de Organización do PSDG-PSOE na nosa provincia. Hola, que tal? Moi bo día, felices festas, por certo. Hola, que tal? Boas festas, Cristina, que tal? Como estamos, Antonio? Todo ben? Todo ben, todo ben. Bueno. Aquí ao pé do cañón. A pé do cañón. Hai que seguir traballando, non? Sí, non queda outra. Hai que combinar o traballo e, bueno, o descanso e, sobre todo, a atención á familia tamén, que é importante. Claro que sí. Precisamente nestas datas imos a falar desa programación de Nadal do Concello. Cal é a valoración que facedes? Bueno, pois valoración antes de nada é dicir que convidamos a todos que a participar. Lóxicamente é a programación que hai, pero bueno, xa algún ano temos feito máis veces propostas ao grupo de goberno que non atende nunca, e o que nos bota en falta sempre é un poquinho máis de ambición, é dicir, non facer o de sempre. A cartelería ti colles os anos 21, 22, 23, 24 e este 25 e con cambiar ya o ano é suficiente, e non pode ser. Os tempos evolucionan, hai novedades, hai iniciativas e, bueno, teñen que darlle unha voltiña máis, vale? Non hai nin noso Concello, eu creo que atreveríame a dicir en toda Galicia, porque, bueno, non hai máis que dar unha volta por aí polos concellos limítrofes, non temos ningún solo adorno de Nadal, non hai ninguna sola luz, e ningún pobo, absolutamente. Todo, bueno, parece que o Nadal pasa un pouco de puntillas, é dicir, eles aplican a teoría de con facer o de sempre chega, e eu creo que non. E o grande damnificado nestas datas son sempre os mesmos, os nenos e as nenas do noso Concello, que, bueno, si é certo que repetimos Pazolandia, hai un campamento, é dicir, o mesmo de sempre, pero necesitamos un poquinho máis, que sexan ambiciosos e que actualicen os tempos que corren e, bueno, ofrecer alternativas, nada máis. Bueno, nesta época do ano tamén toca facer balance de diferentes temas. Falemos sobre os orzamentos. Pois ojalá puderamos falar sobre os orzamentos. Esa ausencia dos orzamentos, mellor dito. A ausencia dos orzamentos, claro. É dicir, é unha norma xa chegada a estas datas no noso Concello. É certo que os nosos representantes e algún con representación institucional, incluso en órganos como a Diputación, se lle sente a boca pois reclamando pois noutras institucións hai que ter orzamentos, hai que ter planificación. No noso Concello, eu que levo desde o ano 2011, nunca se presentaron en plazo, nunca estuveron antes do remate do ano anterior, tal como indican as normas, é dicir, non é capricho noso. E as normas é o que eles mesmos exixen noutras institucións. Polo tanto, hasta ben entrado o ano próximo, non teremos orzamento do ano 26 para o Concello da Peroxa. Isto reduce a marxe de maniobra orzamentaria e, oye, pois é curioso que incluso algún ano non moi lonxe, creo que no ano 23, tendo a maioría que ten o grupo de goberno con 7 concelleiros, non foron incapaces nin de ter orzamento, senón que os prorrogaron. E non hai máis que recordar o que están pedindo, por exemplo, o goberno de España, que non se pode con o goberno tal, con orzamentos prorrogados, decir, aplícate o cuento. E, bueno, isto en que repercute no noso Concello? Pois que non hai programación de novas inversións, non hai novos proxectos, en definitiva, pois o mesmo que acontecía antes, non hai planificación. E o que é máis grave, que moitas veces pon en risco a execución e, sobre todo, a justificación de subvencións recibidas de outras administracións. Despois, o funcionariado, o personal de oficinas, sempre chegado estas épocas, final de ano ou final de novembro, que moitas institucións teñen a súa justificación como as obras da Diputación ou da Xunta, anguan coa lengua fora e tendo que facer un sobreesfuerzo pois para non perder cartos, que é do que se trata, de que veñan inversións e moitas para o noso Concello. Iso é o que desexamos todos. Cal é a labora municipal do voso partido no Concello da Peroxa? Pois a labor municipal é o noso día a día, é dicir, trasladar pois as demandas que vemos por propia iniciativa nosa ou incluso pois que nos traslada a veciñanza e, bueno, ahora mesmo pois nos atopamos no último pleno que levamos dando largas un exemplo ao goberno municipal
unha ordenanza que todos os concellos da provincia están tendo xa e que é moi necesaria, que é a da recollida de madeira dos montes, porque, bueno, está ben, é compatible a recollida, pero non condenar as nosas estradas municipais, as nosas pistas, carreteras e demais. E temos ordenanzas obsoletas absolutamente, que, bueno, que hai que darlle unha volta. Entón, bueno, a situación ten que ser desde o Concello de poñerse as pilas e facer un Concello, pois neste caso, nunca mellor dito, moderno e actualizado. E este exemplo de ordenanza é como outras moitas. Adicarse, pois, simplemente, pois, é un lavado de cara, chapa e pintura nos nosos povos, pero, bueno, o Concello necesita máis. Nos facemos propostas do servicio de saneamento, de reparación de pistas, de tan demandada por a veciñanza limpeza cando é os períodos, bueno, que esta vez pois levamos moitos anos librando o noso Concello dos tan temidos incendios, pero, bueno, calquera non nos vai a tocar, igual levamos o susto. A ver se ahora con normativas novas e con modificacións somos quen de aplicalas. Bueno, en canto a obras, alguna demanda ou precisamente ejecución que estea pendente que sexa moi importante? Pois, reitero o que dixen antes, decir, con facer o suficiente pensan que chega, é dicir, eu son moi dado sempre a facer comparativas, porque agora por a labor que me toca xa por devoción e por outras aficións que teño de camiñante, de andainas e tal, eu vixo outros concellos e sinceramente o noso está quedando atrás. E hai unha palabra que lle trasladamos sempre a concelleira, está comigo e eu mesmo nos plenos, para cando unha obra de humanización no noso concello. Cando me refiro a humanización é para cando unha gran plaza, unha rúa pois con adoquinado, con hormigonado e non os métodos do século pasado que siguen empregando de encher todo de chapapote, de encher todo de grava. Isto é un parche para hoy e pouco máis, é dicir, teñen que pensar máis alá, altura de miras. E xa non é solo, é dicir, sempre alegan neste caso, en relación ao anterior, non, é falta de orzamento. Bueno, orzamento xa non hai planificación, vamos a golpe de mata, a golpe de subvención, e é de botase de menos, pois, que como calquer concello da provincia e máis cerca que os teño aquí na nosa contorna, pois, unha gran plaza, unha rúa con un seu alumeado, alumear os nosos, digamos, en pobres mesmo, un simple cabaceiro, como dicimos aquí, que vas a sitios auténticos exemplos, poño exemplo, outro día visitamos Melón, unha obra moi sencilliña, con moi pouco orzamento, e un auténtico gusto, e iso é o que demandamos por noso concello. Moi ben, Antonio, algo máis antes de despedirnos? Pois nada, boas festas a todos e que o ano 26 veña con orzamentos, con ilusión e con inversión ao concello. Moi ben, pois moitísimas gracias, un placer, falamos, boas festas. Unha aperta.